Buenos días a todos. Vamos a celebrar o pleno extraordinario do día 7 de maio do ano 2021. O orden do día está formado por 9 puntos. Empezamos polo primeiro. A aprobación si procede da acta anterior que corresponde ao 28 de xaneiro pasado. Eu podo dicir algo? Sí. Eu quería decir que, bueno, a excusa esta Saturnino, concelleiro ausente, eu expliquei ao principio do pleno os motivos polo que non pode vir, e non está reflexada, non? O sea, non puxeron que a portavoz do BNG explicou por que o portavoz no pleno, ou sea, non podía. Os motivos, ou polo menos por que se dixo que a portavoz dixo eso. Bueno, pois E é verdade. que quede constancia que a portavoz dixo É eso. verdade. Ten dudas, usted? Sí, todas. Vale. Pois eso Que quede constancia de que Eso non sí se dixo. o que se igual. ten que Xa que eso non forma parte xa que dice o señor alcalde, non se da preocupe. son discusións aparte. Pois que quede constancia de que sí se dixo, sí que é verdade eso. E se non aparece, é unha errata. Claro, que quedará constancia. Alguna cousa máis? Bueno, votamos a aprobación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, eu este non estaba nada, non estaba no pleno. Entón, pues, Ustedes dos escriben entonces tamén. Bueno, apartado segundo, prórroga do contrato de servicio de axuda no fogar no marco da atención á dependencia do Concello de Viana do Bolo. Bueno, o servicio de atención ao hogar leva funcionando desde o ano 2018, entonces permite que se poda prorrogar por lo menos al menos durante 5 anos. Pois ao ser necesaria é necesaria na prestación que está facendo esta prórroga, pois nos propoñemos, por supuesto, prorrogar este contrato, vale? Entonces, falta María, que tiña que decir algo. Santi, tú vas a decir algo? Bloque nacionalista galego. non temos ninguna objeción que poñer, non temos ninguna objeción que poñer á prórroga do contrato que a empresa que leva o servicio de axuda no fogar. A ver se ve María. A ver se chega. Bueno, pois, a verdade é que sí, que prácticamente non ten ninguna, está funcionando bastante ben, que non ten ninguna queixa, verdad? En principio, mentras siga así, pois, nos, por supuesto, vamos a prorrogar. Bueno, pues, apartado terceiro, modificación do artículo 7 do Convenio. Hai que votar esto. Ai, perdón. A no ser que queréis, Estamos esperando a ver si vamos a hacer una cosa, si queréis cambiar el orden, el alcalde tiene potestad de cambiar el orden del día del pleno, que hace tratar primero el punto 3 y este lo dejamos en stand-by. No. Vale, pues Votamos. Votamos entonces. Venga, votos a favor. No hay votos en contra ni abstención. Hola, María. Xa falamos dos dois primeiros puntos, que era a aprobación se procede da acta anterior e tamén a prórroga do contrato de Alpixendra. Xa se votou e votamos todos a favor. Vale, María. Terceiro, modificación do artículo do convenio do personal laboral ao servicio do Concello de Viana do Bolo. Bueno, únicamente se modifica o artículo 7, realmente todo estaba negociado e todo está aprobado, incluso está publicado. O único que se cambia é a nomenclatura e a clasificación dos distintos traballos que hai no Concello. Entón, en principio, sigue todo igual, pero esa nomenclatura que se cambia.
Santiago, teis algo que decir? María, Eu sí que teño algo que dicir. dime. Desde o grupo do Partido Socialista entendemos que, vamos a ver, o Concello é de todos, entón o Concello, cuantos menos gastos haxa, entendemos que é proporcional para todos os veciños de Viana. Non entendemos por que en algunhas cousas nunca estamos de acordo, é dicir, entre os grupos de gobierno que hai, vos están botando uns aos outros a pelota todo o rato, é dicir, entre a Corporación Municipal e certos membros do goberno da oposición están todo o rato discutindo. Cousas tan fáciles como é gastar máis dinheiro dos veciños de Viana, sempre vos pondes de acordo, porque o outro día, na comisión, a todos se votou en contra, todo se reservaba para o pleno, pero cando foi aumentar un membro máis da corporación para cobrar 50 euros por ir ás comisións, enseguida levantamos a mão. É vergonzoso, pero está ben que os veciños de Viana, que hai público, que o sepan. É dicir, eu creo que para unha comisión de cuentas e unha comisión informativa non necesitamos estar todos os que estamos no pleno. Eu entendo que ten que haber unha persona do Partido Socialista porque só hai un concejal do Partido Socialista. Entendo que ten que haber unha persona dos non adscritos porque só hai un non adscrito. Perdóname. Pero non entendo por qué. Estamos no punto terceiro, creo que Falámoslo no non siguiente punto. saltaxe un punto. É que estamos no outro punto. Saltaxe un punto máis allá. As presas é o que ten. As presas, tamén se disputa. Xa que estamos no das presas tamén se veño a recordar. Eu, en primeiro lugar, son ganadera e tipo desto. E igual que morriste o día que me marchei do pleno porque se me escaparon as vacas, pois hoxe parece unha vaca que non te chegado, sabes? Por eso, porque en primeiro lugar son ganadera, en segundo lugar son sindicalista, porque para ser ganadera teño que ser sindicalista, en terceiro lugar son ingeniero técnico forestal, porque gracias a que miña mãe era ganadera, me deu ese estudio yo a carreira, son ingeniero técnico forestal. En cuarto lugar, son concejala do PSOE de Viana. Son en cuarto lugar, porque había 500 votos e só me quedei eu, entendes? En cuarto lugar, son concejala do Concello de Viana. A mí o Concello de Viana non me dá de comer, eu como as vacas. E o primeiro era atender o parto da vaca, sabes? Porque teño vacas, e non vai ver que corrían de mí por ter vacas. E teño as mãos sin las teño sin lavar, como máis, sabes? Pero vivo deso. E orgullosa que estou. María, non é aí queda ofenderte. Claro, pero que te estamos sempre na mesma canción. Estamos no punto terceiro. Vale, pues estamos no punto terceiro, pues perdona. Claro. Eu veño que veño, a decir o que teño que decir da como non digo. O apartado terceiro, tendes algo? Sí, nós temos algo que dicir sobre esta modificación do artigo 7. A modificación do artigo 7 establece unha serie de grupos de clasificación profesional e aparecen unha serie de categorías. Nos, dende logo, nos parece razonable que haxa empregos que se poñen nunha categoría e outros que se poñen noutra cando teñen o mesmo nivel de preparación para poder acceder. Poño o exemplo. Eu, por exemplo, vexo aquí que auxiliares de servicios sociais, servicio de obras, conductores, xardineiros, poñen no grupo C1 que hai que ter para poder acceder a eses postos de traballo no futuro, porque están agora non lles afecta, pois bachillerato, técnico ou equivalente. E, sin embargo, por exemplo, instalacións socioculturais e conserxe poñen no grupo C2. É dicir, eu entendo que todos estes traballadores que teñen que estar no mesmo grupo no mesmo grupo de clasificación. Eu non vou dicir que teñen que estar no D1 e no C2, non vou opinar, pero que desde logo que teñen o mesmo nivel, desde logo que sí, penso que é de alguna forma menosprecio hacia uns con respecto aos outros. Entón, non entendo moi ben porque se poñen nun grupo de clasificación inferior a uns postos de traballo que en realidade teñen que ter a mesma clasificación cos outros, que neste caso específico. Eso por un lado. E despois, por outro lado, aquí aparece técnico de emprego o grupo A2, xa sabemos todos, que eu así o confirmei, que a propia traballadora, que o seu nombre do seu posto de traballo non é axente de emprego, é axente de desenvolvemento local e emprego. Entón, eu penso que eso se debera cambiar ese nombre para que aparece exactamente como é o seu posto de traballo. Entón, eu propoño que se fagan esas duas modificacións. Podese facer, verdad? Sí, non. Sí, non, Volver a
explicarlo e xa está, non pasa nada. A la hora de Pero- ponerse igual fue un error, pero sí. Claro, Si hay que rectificar alguna cosa, hablar con... é unha negociación entre traballadores e sindicatos, entonces No, se non discuto que... Non, eu non vou entrar, eu non vou solamente entrar. propoño, eu non vou entrar neso. solamente nos, en Novenga, proponemos de De que... todas maneras, yo estoy visto que el convenio ya está publicado en el boletín. Esto es ratificar. La única cuestión sería que habría que negociar otra vez con los sindicatos. Lo corregir es, bueno, saber Hombre, si es un error o que... No. Eu non sei se está... Una cosa sería que lo que eran, si es como error material, se puede rectificar en cualquier momento en el boletín. Se puede tratar como error material y no lo vería, pero yo pienso que un cambio de clasificación yo creo que habría que volverlo a negociar con los sindicatos. Estamos hablando de que un grupo C2 tiene que estar diciendo que una persona que está en un grupo C2 para ti tendría que estar en el C1. O al revés, el que está en el C1 en el C2. No sea, yo creo que eso no es un error material. Un error material puede ser lo otro, lo del técnico de empleo y eso, pero ahora mismo hay un convenio aprobado. Eu non sei o que está negociado porque, lógicamente, eso non levamos dentro do noso grupo político. E o que sea que isto ven a aprobación, neste punto ven a aprobación a pleno, entón, dende logo, eu expoño a posición que temos nós, e a posición que temos nós é, primeiro, o do Axente de Desenvolvemento Local e Emprego, pois é unha cuestión de denominación, que non ten maior trascendencia. Solamente a denominación para que lle apareza exactamente a denominación do seu posto de traballo. Pero os outros sí que eu penso que ten certa trascendencia, xa non digo neste momento, neste momento para estes traballadores, pero para o futuro non é o mismo que sea clasificado como eso, que é de outra maneira para poder acceder no futuro a esas plazas que se podan convocar. Entón, dende logo, eu penso que teñen que ter a mesma clasificación, porque en calquer sitio un consenso de instalacións socioculturais ten o mismo a clasificación que é un conductor ou un xardineiro. Non teñen un nivel de preparación superior un xardineiro, un conductor ou un servicio de obras, un peón de obras que é un conserxe, por dicirlo de alguma maneira. Entón, eu é ben distinto que poñen na C1 que na C2, eso é o que consideren, pero desde logo penso que non se pode fazer esa discriminación con respecto aos outros. Eu xa lle digo, alguén ten que decir algo máis? Eu xa lle digo, é unha negociación entre traballadores e sindicatos. Se non se puxeron así, pode haber un error que se equivocaron na nomenclatura. O sindicato non trae a ese punto a orden do día ou a este pleno, trae-lo ao puxo ao goberno do Concello. Entón, eu, desde logo, non teño para ir, non vou ir a falar dos sindicatos sobre este tema, terei que falarlo aquí, que é onde me corresponde falarlo. Entón, por iso o falo neste momento, porque é o momento de falarlo, porque se vai someter a aprobación, e dende logo, se figura tal e como está, pois nós non vamos votar a favor, porque non nos parece xusto. Alguén ten algo máis que decir? María? Eu vou máis ter, porque eu entendo que é unha competencia nosa, é a competencia dos traballadores do sindicato e da corporación municipal, así que isto ten que ir. Eu xa non entro a delegar cousas, porque é que non ten sentido, é dicir, eu non son nin son abogado, xa vos dixen unha vez, nin son nadie, é dicir, está aquí o secretario que sabe o que hai, vos comirastes, os sindicatos comiraron o que negociar cos traballadores, entendo que está ben, entón, pois, se son des vos que vandes a votar e tal, pois eu, nin a favor, nin en contra, é dicir, eu non é da miña competencia. Procedemos a votar entonces, vale? Votos a favor? A ver, eu quero aclaración, o que se vota exactamente, tal e como está a modificar, ou Ahora sí. Efectivamente, como ven ao pleno. que? Como ven ao pleno, sí. Como ven así, sin modificar nada. Vale. Vale. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apartado 4. Modificación da proporcionalidade dos membros da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas. Si queredes, leemos o acordo. Vou proceder a ler o acordo a que se chegou aquel día, que primeiro
modificar a composición informativa de asuntos do Pleno e Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas a fin de acomodala a nova proporcionalidade dos grupos do seguinte xeito. Grupo Municipal do BNG 3 representantes, Grupo Municipal do PP 3 representantes, Grupo Municipal do Partido Socialista PSOE 1 representante, concelleiros non adscritos 1 representante. Propuesta non. Perdona? A proposta non. A proposta é un pouquiño, fixemos unha reunión, fixemos un pouquiño, chegamos a un acordo entre todos. Isto ven derivado porque na famosa sentencia do Tribunal Supremo deixa moi claro de que os concelleiros non adscritos teñen os mesmos dereitos que teñen o resto de concelleiros e que, por suposto, non só ten dereitos, sino que ten a obligación de asistir a tamén estas comisións. Entonces, como entrou Santi, pois intentamos entre todos chegar a un acordo. Nada máis. María. Vale, eu agora podo falar e agora non me confundo de punto, como vou botar en cara ese de xa, sea a segunda vez que estou dicindo, a terceira xa non sei como. Bueno, eu vou sigo dicindo, é dicir, sí, chegamos a un acuerdo, pero que o acuerdo eu quero que sepan os veciños de Viana, é dicir, por cada comisión que se ven aquí se cobra 50 euros, vale? Cada persona que ven as comisións. É dicir, cada comisión se está formada por 8 personas, costa de 800 euros ao concello cada vez que vive. Mas como son dúas, costa 1.600 euros, vale? Eso sale das actas municipales. E as actas municipales son os impuestos do diario, vale? Bien. A cada pleno que vimos aquí, costa de, somos 11, son 1.100 euros que lle costa as actas municipales do concello, vale? Eu entendo que non estou cumplindo, non? No. Bien. Como que en caso, perdona, non sei se 800 ou 400. Son 400. Pero bueno, é un Vale, claro. vale, bien. Vale, pero son 800 porque son dos comisións. Sí, sí, vale, pero puede ser vale, 1.600. bien. Eso Entón, son algo menos, pero bueno. bueno, máis ou menos, pero é un caso, é dicir, que eu entendo que hai cousas, ahora mesmo, no punto dos traballadores de todo, estamos discutindo en todo, para todo estamos na oposición, para todo, pero cando toca dinheiro, creamos a noso bolsillo, enseguida nos pomos de acordo e levantamos a oposición. Eu non hai bola, é dicir, eu creo que a proporcionalidade era igual aumentando un do bloque e un do PP que deixando 2 e 2, ou non é o mesmo. Eu entendo que non aspectos ten que estar, por do que soy ten que estar os de todos os grupos municipales. Por que aumentamos un do PP e aumentamos un do bloque? Por que? Para cobrar? Para que? Pero eu quero que sepan os veciños de diante, é dicir, que hai cousas, Andrés, de verdade, que tú sabes, estamos en todo facendo oposición en todo. Todo o rato nas redes sociales criticándonos, pero estas cousas non admitimos. Nestas cousas enseguida nos pongo de acuerdo. Que raro que os grupos da oposición nunca están de acuerdo co goberno e nesto están de acuerdo. Xa pasou da outra vez tamén, antes que vos dixen a vos claramente. Da outra vez, cando se aumentaron os plenos de 50 euros a 100 euros, nós desde o Partido Socialista votamos en contra. Pero vos, como propuxeron o do bloque, tamén estabais de acuerdo con eles e dicir, pois, os do bloque están todo o rato 15 PP PSOE, 15 PP PSOE. Será 15 o bloque PP, porque para algunhas cousas, cando é dinheiro que nos toca o bolsillo de todos, ven que marchamos todos xuntos. E por os problemas son eu que me escapan a barra, non? María, pero antes dijiste que todas las personas que acudimos a los plenos estamos en las comisiones, y eso no es verdad. Yo Ya, a pero las comisiones informativas no voy. No, pero... todos los que estamos en los plenos vamos a la comisión. Vale, pero lo lo que que- dijiste antes, eso que quedó. No, no lo dije así. Dijiste Dije que no entendía que un pleno está formado por 11 concejales Sí. y una comisión tenga que estar formada por 9. Vale. Es decir, Pero eso no no lo estamos dijiste todos, no antes. estamos todos. Claro. Claro que no estamos todos, pero es que estamos 9 en una Pero no comisión. dijiste ¿Qué hacemos antes. 9 personas en una comisión? Antes dijiste que estábamos todos, las personas. No, no dije todos, no dije Vale. todos. No está ni tú Pero ni estamos nada. vecinos, Pero quiero decir, hay 9 personas en una comisión para representar a 4 partidos políticos. La proporción vale 3, 3, 1 y 1 está bien, pero también estaría bien 2, 2 y 1, y 1 y 1. Por lo menos que lo sepan los vecinos. Es decir, los vecinos tienen que saber que nosotros, por venir aquí a las comisiones y a los plenos, trabajamos. Y Eso lo hacemos saben. cosas y nos enteramos de cosas. Yo no le echo en cara a ningún concejal de los que está aquí que no trabaja. Yo creo que cada uno trabaja en lo que tiene que trabajar y bendito sea Dios. Uno lo hará a su manera, otro a la suya, lo que sea. Y quiero decir que por venir aquí a los plenos, pues estamos perdiendo de nuestro trabajo, de lo que sea, y tenemos que remunerarlo con lo que nos están pagando. Vale, hasta ahí estamos todos de acuerdo. Pero es que estamos todos los días en los medios de comunicación que están echando los pestes unos a los otros, porque aquí lo menos importante es Diana.
Lo más importante es que si yo la tengo más grande, que si yo la tengo más pequeña, que si yo hice la fuente, que si yo quito la fuente. Eso es lo importante aquí. Y salimos en todos los sitios. Pero nadie habla en las redes sociales de que ahora hay 9 personas cobrando 50 euros. ¿A que no? Pues entonces en las cosas yo quiero que den constancia en un pleno, se está grabando, lo van a ver los vecinos y que los vecinos sepan lo que opina el Partido Socialista. Yo, como concejala del Partido Socialista, no entiendo por qué una comisión tiene que estar formada por 9 cuando un pleno está formado por 1. Porque entonces en otros concellos como Orense, bendito sea Dios, ¿cuántos concejales hay? ¿Cuántos hay en las comisiones? Es que, vamos, esto no sé, y un ayuntamiento como Viana pues tiene el dinero que tiene, pero si cada vez que venimos aquí, vamos, no sé, a mí es lo que me parece personalmente. Y sobre todo lo digo por lo que se nos echó el Partido Socialista encima y por lo que se nos está despreciando y se nos sigue despreciando. Y lo sigo diciendo. El desprecio que se le hace a la concejala del PSOE se le hace al partido también. Y me duele muchas veces que cuando estoy hablando se rían de mí. Me duele. Me duele también que cuando están hablando otros compañeros se rían de ellos. Y eso tiene que ser cosas serias. Y creo que el que más y el que menos tenemos nuestras funciones y lo que somos. Y cada uno somos como somos, unos hablamos alto, otros hablamos bajo, otros nos reímos o lo que sea. Pero sobre todo estamos las personas. Y aquí hay veces que el tema del personal se pasa a 3 pueblos y no es así. Aquí estamos todos para defender a Viana, a ver lo que está bien en el concello y lo que está mal. Y nos podemos echar cosas en cara del concello, pero no otras cosas como estamos haciendo muchas veces. Porque a mí también se me criticó en unas redes sociales porque se me escaparon unas vacas. Pues sí, se me escaparon unas vacas, vivo de ellas. ¿Qué quieres? Pero hay otra, pues a mí esas cosas no me gustan. Como tampoco me gustan cosas que se criticaron de otros compañeros, a lo mejor, que dijeron cuando estaban enfermos de alguna cosa. Por ahí pues tampoco me gustan esas cosas. Hay cosas que lo personal es lo personal. Y aquí estamos todos para defender Viana de una manera o de otra. Unos lo harán mejor y otros peor. Y cuando yo veo algo que se está haciendo mal en el ayuntamiento, lo tendré que decir. Y ya no sé si algo castellano o gallego, porque tú no hablas castellano, pero otro año yo falo gallego, pero da igual. Que se me escapa, lo siento. Pues eso. ¿El bloque tiene algo que decir? ¿Tenga algo que decir? A ver, ante a intervención da candidata do PSOE dunha forma demagóxica, porque para mí, para o meu punto de vista, facer demagoxia cunha comisión. Dende logo, nunha comisión está aprobado cando foi o pleno da corporación da organización, hai 2 anos aprobaranse unha representación proporcional de 2-2-1, 2 representantes do BNG, 2 representantes do PP e un do PSOE. As circunstancias cambiaron e o único que se buscou, penso que foi a representación. Aquí ninguén busca o de cobrar ou de non cobrar, isto é unha demagóxica. Ademais, se por 50 euros estuvera todo o mundo tan apurado por 50 euros cada 2, 3 ou meses que sean, pois entonces estamos amañados. Teríamos que mirarnos un pouco a nosa situación personal ou buscar outras posibilidades de vivir, porque por 50 euros penso que ninguén está nunha comisión ou ve nunha comisión ou pretende chegar a unha comisión para cobrar 50 euros. Eu falo por nós, que supoño que non falo por os outros grupos nin por outras persoas das que están aquí, pero supoño que cando se chegou a ese acordo de representatividade, pois é en función da representación que ten cada grupo político. E falando polo noso, nos parecenos lógico que teñan unha representación en función dos concelleiros que teñen. E se, lógicamente, pois aparecen máis grupos políticos e teñen representación ou queren tela, porque a participación nas comisións non é obligatoria. É dicir, é unha cousa que ten dereito a participar, igual que ten dereito os concelleiros non adscritos, pero desde logo obligatoria, se non quixera, non é obligatorio participar en ningún caso, tampouco non é obligatorio ir a este pleno, non se ven poñendo unha pistola na cabeza, nin ir ás comisións. Un concelleiro non quer ir, ou non quer ir representar e ir ás comisións, pois estamos o dereito de non ir. Entón, dende logo, empezar con esta demagoxia de que nos poñemos de acordo para cobrar 50 euros, que é o que tal, pois bueno, eu dende logo pareceme unha demagoxia, porque realmente se o Concello de Viana se ten que andar mirando 50 euros de cada 2 meses, pois bueno, entón, dende logo teríamos que pensar noutra situación, non na situación do Concello.
Entón, dende logo, nos, nesta proposta, houve un acordo entre os diferentes grupos políticos para cada un representar e facer de mirar a representación en función do que votaron os veciñas e veciños de Viana, que foron, por eso temos os concelleiros que temos, porque votaron os veciños e veciñas de Viana e deu-nos esa representación, e temos que asumir, tal e como sea, gustenos máis ou gustenos menos. Entón, desde logo, nós estamos de acordo con esta proposta. Se outros grupos que non se presentaron ás eleccións, que agora son que saíron do Partido Socialista e agora están non adscritos e queren estar nesas comisións, pois non temos por que perder a nosa representatividade, porque intenten entrar outros. Iso é o que opino e o opinamos a negar sobre este tema. Non é que queiran estar, é que ten dereito a estar. Non digo, eu non digo dereito, digo que unha cousa é o dereito e outra cousa De todas formas, é a obrigación de estar. no tema das retribucións, tranquila que o Concello está aforrando dinero, por lo menos os 16.000 euros estamos aforrando este ano. Vale. Bueno, procedemos a votación entonces. Venga, votos a favor, votos en contra, abstencións. Bueno, dar conta, punto número 5. Dar conta da aprobación da liquidación do orzamento do exercicio económico 2020. Bueno, a documentación estou aquí. Supoño que non hai nada que preguntar. Espera, siguiente. Ao sexto. Modificación da ordenanza municipal de regulación do tráfico na vila de Viana do Bolo. Bueno, realmente o único que se pretende cambiar é parte do artículo 7, no que na época estival, que é julio e agosto, prolóngase o plazo de aparcamiento desde as 6:30 hasta as 8:30. Recórdolles que esta moción xa se trouguera no seu día aquí, apoiada polos outros partidos, e saíra adiante, pero que non se tuvera en conta por parte do goberno que estaba naquele momento no Concello. Entonces, é o que eu decía, vamos a ver, a partir das 8:30 da tarde, todos os días da semana, quedará prohibido aparcar na plaza, pero poderás aparcar de 6:30 a 8:30, tendo, sobre todo, fízose pola solicitud que fixeron os comerciantes, que se ven moi perjudicados porque esa hora non se pode aparcar na plaza. Ademais, hai outra cousa, no mes de julio e agosto, realmente ás 6:30 da tarde, ás 7, na plaza de Viana non hai naide, porque co calor que fai, dá o mismo que se aparque que non se aparque. Entonces, nós, como tiñamos no seu momento a moción, e os que dixéramos que se algún día chegábamos a gobernar que o cambiáramos, pois estamos cumplindo a súa orden, nada máis. María, tens algo que decir? Santi, Secundino? Sí, nós estamos en desacordo con esta modificación. Eu recordo que no ano 2017, cando se aprobou esta ordenanza, foi aprobada sin ningún solo voto en contra nesta corporación municipal. Foi unha ordenanza que se fixo despois de numerosas xuntanzas coa poboación, cos veciños e veciñas, cos grupos políticos que tamén deron as súas aportacións, e chegou a un acordo que era un acordo como todos os acordos. Non satisfacía porque non a todo o mundo por igual, nin a todos con todas as pretensións que tiñan. Porque eu recordo que nesas reunións había xente que quería que se tuvera, pois que non houbera ningún momento coches aparcados na plaza, había xente que opinaban que non se debía restringir ningún momento o aparcamento, había un pouco sentir xeral era, dende logo, que había que facer algún tipo de limitación e que había que, de alguna forma, paralizar ou prohibir o aparcamento dos coches na Plaza Maior. Eso, xa digo, despois de todas esas xuntanzas, tamén con
consenso de todos, non foi un acordo de imposto por ninguén, senón que foi un acordo de consenso con todos. Xa sei que algunhas persoas pois, non estaban de acordo tamén, tanto porque había máis restriccións das que querían, como tamén había os que non estaban de acordo porque era menos restrictivo do que querían eles. Desde logo, para nós, a praza é o espazo máis emblemático da nosa vida, despois da torre do Cabo da Vila, pero desde logo calquera persoa que chega a Viana, o primeiro elemento importante da nosa arquitectura, do noso sentir, da nosa tradición, da nosa historia, desde logo, o primeiro que ve é a Praza Maior, que desde logo pois, é un elemento primordial, tamén para a vida social, para nelas levranse pois, a maioría dos actos importantes da vida de Viana, ten unha beleza arquitectónica que eu penso que todos os que estamos aquí que temos que recoñecer que ninguén a dúbida, entón, desde logo, nos pensamos que no Brao, que nese momento, no Brao, que é cando máis afluencia de visitantes pode haber, pois é un momento que é necesario disfrutar desa plaza e que a xente poda ter ese acceso á plaza sin a molestia dos vehículos. Estamos falando que tamén a actividade comercial aumenta no Brao, sobre todo nos negocios de hostelería, entón, pues, bueno, necesitan ese espacio tamén pues, para poder aproveitarse a plaza tamén desde un punto de vista económico, porque tamén é importante. Dende logo, según estaba, que era a 6 da tarde, daba tempo a que eses coches que estaban hasta as 6 dentro dese período prudencial, que sempre hai que deixar ese margen para que podan salir antes de poder cometer algún tipo de sanción para fazer cumprir a ordenanza. Se eso se pode ás 8:30, pois eu vexo que eso é inviable porque, desde logo, xa non vai haber personal da policía local para poder facer cumplir ese trámite, porque non están traballando. Entón, bueno, pues para nós o que significa eso é que realmente durante a semana, de lunes a venres, o aparcamento na plaza pues, será un feito. Para nós, xa digo, para o BNG, que é o que represento, que é o que estamos nos aquí, desde logo non nos parece lógico que a Plaza Maior pues, sea un aparcadero de coches, sobre todo cando máis xente nos visita. Xa o resto do ano se pode aparcar, pois, bueno, pois hai menos afluencia de visitantes, hai menos posibilidades de aproveitamento lúdico da plaza, pois tamén pola climatoloxía. Entón, bueno, vale, pois está así. Dende logo, o que non é no Brao, que cando se pode aproveitar, cando pode visitar, cando todo o tema, pois realmente os coches é dar unha mala imaxe tamén de Viana, é dar unha mala imaxe aos visitantes e ao posible afecto de atraer turistas ou atraer personas a Viana para mellorar a nosa economía, que é tamén unha cousa fundamental. Dende logo, nós vamos votar en contra desta modificación. Pensamos de que todo o mundo estaba quitado, xa digo, pequenos grupos de acordo con eso. Eu penso que non lles vai significar nada aos comerciantes que fala vostede de que lles perxudica ou lles beneficia de que poda haber aparcamento ou non, porque, dende logo, sabémoslo todos, que na Plaza Maior, se permite, cando está permitido o aparcamento, pois sempre está cheio de coches. Entón, calquera persona que chegue, pois é moi difícil atopar aparcamento. Por qué? Porque está sempre cheia. Utilízase como un aparcador, non para parar e marchar. A maioría da xente pois, ten un coche todo o día. Ou, sobre todo no Bravo, que hai máis afluente. Chegan, meten o coche ali e deixan todo o día. Iso é o que se valorou e o que se viu e o que estivemos estudiando durante todo este tempo e tamén cando se fica a ordenanza. Entón, se non se limita ese tempo, pois xa se digo, os comerciantes van ter moitas dificultades de que a xente vai parar ali para poder ir ao seu negocio, porque vai estar igual cheio de coches. Entón, era moito máis fácil así, porque realmente ese comercio, como era unha prohibición de estacionamento que xa pouco había, pois tiña que parar 5 minutos para ir ao
atrás importante, volver ao pasado e volver a aparcar os coches na plaza, en vez de seguir progresando e seguir intentando que a nosa plaza e o noso Cabo da Vila, a nosa parte histórica, o noso casco histórico sea respetado e sea conservado máis adecuadamente, pois se volvemos para atrás, pois isto non é precisamente para tirar foguetes, precisamente é o contrario que están facendo en todos lados, é o contrario que fan non solamente nas cidades, senón nas vilas e todo, que pretenden preservar e poñer os seus cascos históricos ao servicio das veciñas e dos veciños, ao servicio da xente e non ao servicio dos coches. Terminou? No, Sí, sí, a mí parece moi ben o que usted dice, pero se non se lle dá unha alternativa á xente, haberá que facerles algo de caso. Cando dice que se reúne usted, que se reuniu, no, porque a mí o que me dixeron é que non se reunía con nadie, usted impuxo ese horario e xa está. Entonces, pois, María. Eso, mira, se me permite, nese momento, vostede, cando no ano 17 non era conselleiro, non representaba aquí, e non pode dicir que non me reuní con nadie, porque houve reunións no Concello con diferentes sectores de todo tipo, incluso houve alguna cuestión que foi modificada nese momento non na Praza Maior, pero na Rúa das Mazallas, por exemplo, en principio había un acordo no final da Rúa das Mazallas ali ibase poñer esa zona que está despois do que era o Bar Quingallo para diante, aí ibase poñer relacionado, ibase poñer pues, para parar como máximo un estacionamento, unha parada de media hora, e iso era como estaba recollido. Entón, o que fixeron foi no momento que se chegou a esa negociación con todos os negocios tamén nese aspecto, pois o que fixeron foi recoller asinaturas dicindo que non, que querían que se estacionara ali. Entonces, aceptamos esa suxerencia e permitiuse estacionar no fondo da plaza, no fondo da Rúa das Mazallas. E agora pode estacionar ali. Entón, decir que non se chegou a, non se admitiron sugerencias, non se chegou a acordo, non se falou con grupos políticos. Eu recordo que o Partido Popular presentara tamén unha modificación á ordenanza nas reunións pertinentes que houbera na parte da praza da Rúa María Pita, que é desde do bar Viana 76 hasta a travesía, aquel tramo quedara sin recoller na ordenanza, e o Partido Popular dixera que aquilo que tamén tiña que ser recollido e aplicarle tamén a prohibición da plaza. E así se recolleu, é dicir que foi debatido con todos os sectores no seu momento. E xa digo, que non foi, que houve algúns que non querían. Sí, xa eu reconozco, por un lado por outro, porque tamén nos dixo xente que querían que houbera máis limitacións. Moitas máis das que estaban, que recollían no ordenanza. Que non houbera tráfico. Que non houbera tráfico, por exemplo, que fora peatonal, que non se pudera pasar. Houve sectores de xente que dixeron que tiña que ser peatonal, que non se podía nin cruzar. Nos, bueno, lógicamente non podíamos prohibir o paso por ali porque hai vivendas que ten un acceso principal por ali. E tamén querían que houbera moito máis tempo sin aparcar os vehículos. Claro, non chegamos a unha solución de consenso entre todos. De feito, por algo non se votou, non tuvo ni un solo voto en contra no ano 17 na Corporación Municipal, cando se votou, ni un solo voto en contra. Entón, sería porque se falou, porque senón, se fora por unha cousa que se me apetecera a mí dicila, pois non habría ese grau de consenso naquele momento. Eu non digo que non houbera algunas personas que claro que sí, pero, bueno, tamén se temos que facer todo, se as cousas que temos que representar a maioría da población, porque hai sempre cousas que non é imposible que o 100% estea de acordo con todo. Entón, nos tenemos que mirar pola maioría da población de Viana, non polo o 10% contra o 90%, ou o 5% contra o 95%, ou como sea, sin poñer porcentaxe. Tenemos que mirar pola maioría, para iso somos os representantes da corporación e representantes do pueblo de Viana no seu conjunto, non solamente dun pouco. E por eso opinamos desta maneira. Perdone, pero eu creo que está faltando a verdad, porque incluso está falando dun escrito onde a xente lle decía que se prohibira aparcar de todos os xeitos,
É dicir, eu teño escrito aquí diante e o primer párrafo dese escrito dice: no estoy conforme con la prohibición de aparcar en la plaza y alrededores. E hai outro punto que dice: solicito que la prohibición sea solo el verano, que leo en un castellano, que la prohibición sea solo el verano a partir de las 20:30 y hasta las 8 horas de la mañana, para que los comercios no estén perjudicados. Ese dice, bueno, hai varios párrafos. Tamén dice que hai que acotar as terrazas, que hai que tamén é normal que pidan eso, porque para que as terrazas non invadan a calle estén acotadas, pero bueno, pero xa lle digo, o primer punto dese escrito de Carfirmas dice que non estoy conforme con la prohibición de aparcar en la plaza e alrededores. Estamos falando de algo que non é verdade. Entonces, os comerciantes presentan unha treintena de comerciantes. Que data ten escrito? 5 de xulio de 2017. Vale? 5 de xulio de 2017. Os comerciantes presentan. O 18 de xulio de 2019 confirmas. Tamén solicitamos. Non é que non lo inventemos, non. Pero estou falando eu. Eu non lle estou dicindo que non houbera algunhas persoas, tamén lle estou dicindo que hai persoas que querían máis. Vale. Entón, lógicamente, nos tomamos unha decisión na Corporación Municipal. Pero e a Corporación Municipal votou un só voto. Pero entón, estou dicindo que non nos inventamos isto. pero non lle estou dicindo que parece que o que está traendo estou falando eu. ao pleno, o está traendo ao pleno. Estou falando eu deixei no falar tranquilamente. Entonces, eu que lle estou dicindo é eso. É dicir, nós temos uns requerimientos e vemos que, ademais, usted non se fija nas fotos que hai na Plaza de Viana cando non hai coches. Que lle falta a esas fotos? A que tamén lle falta a xente? Se non hai coches, non hai xente. Vale? María, ten a palabra. Eu, desde o Partido Socialista, sinto má dúbida, porque esa moción creo que presentar o Partido Socialista no 17 eu non estaba de onde fala, porque, despois, claro, creo que quede claro que xa me botaran en cara tamén, pero no 19 e no 20 sí. E creo que no 19 ou no 20, non sei cuánto se presentou unha moción que tamén se aprobou por unanimidade na Corporación Municipal que se decía de ampliar o aparcamiento porque confirmaban os comerciantes, non é verdade? Sí. Vale, pues entonces empecemos a dicir as cousas claras, porque ya a demagogia está todo. Bueno, pues desde o Partido Socialista, atendendo a un escrito que fixeron os comerciantes no seu debido día ao Concello e que o Concello non lle deu salida, presentouse unha moción no ano 19 ou no 20, non sei seguro. En esa moción dicíase que os comerciantes demandaban que a hora de aparcamiento fora hasta as 8 da tarde hasta as 8:30. Por qué? Porque eu entendo que no 17 tomaron unhas medidas que todos estabais de acordo que estabais na Corporación Municipal, pero se do 17 ao 19 se vein unhas deficiencias e se ve que pasa algo, tamén terán dereito a seguir falando e habrá que rectificar que se fixo estaba mal, ou non? Se no 17 se toma unha decisión, hai 2 anos de plazo, e hai unha cousa mal, habrá que rectificar. Bueno, pois esa moción presentou o Partido Socialista, da cual eu estive sendo concejal, e presentou. E agora esta Corporación Municipal o vai a levar adiante. Entonces, desde o Partido Socialista vamos a estar a favor desa moción, deso que vamos a presentar, porque entendemos que é unha cousa que o demandaban os comerciantes, é dicir, os comerciantes viron, e moita xente viu, que aparcando solo hasta as 6:30 da tarde, pois había problemas na plaza. Entonces, pois, fixos un escrito ao Concello demandando que fora despois. O Concello ese escrito non sei o que fixo, pero respondeu, porque de feito ese escrito é do ano, ponme aí, do ano 19. Ponme aí, e que dice usted? Dice que os comerciantes demandan... 14 de julio de 2019. 14 de julio de 2019. E que dicen os comerciantes? Que demanda que o aparcamiento sea hasta as 8:30. No. Pero nese escrito solo lle pedían unha reunión para intentar cambiar Entón os comerciantes estaban cabreados. Vale, pois esta Corporación Municipal, da que eu non formo parte, estou na oposición, e na maioría das cousas estou en desacuerdo, porque hai cousas que están facendo ben e cousas que están facendo mal. Eu dixen desde o principio, eu estou aquí defendendo o Partido Socialista. Estou defendendo non ao Partido Socialista, senón aos votantes do Partido Socialista de Viana. E cando hai unha cousa que a Corporación Municipal faga ben, temos que apoiar. Cando hai cousas que fai mal, temos que criticar. Eu xa sabemos que estou sempre no punto crítico, pero ahora creo que nos estamos salindo de plazas, Estamos facendo demagogia e non hai que facer. Eles o único que están facendo é dándolle curso a un escrito que presentaron os comerciantes de Viana, visto unha cousa que estaba 2 anos en funcionamento e non funcionaba. Se hai unha cousa que non funciona
e lle piden unha reunión co Concello, por que non se lle deu esa reunión ao Concello? Por que non se falou con esa xente perjudicada? Esa xente tamén estaba perjudicada, por algo chegaron a facer un escrito ou a pedir unha reunión. Eu creo que o que máis ou que menos, eu levo 44 anos desde que nací en Viana. Marchei a estudiar 2 anos ou 3. Son de Viana. Eu teño fotos da miña mãe na plaza de Viana, de pequeno. Eu sempre vin coches na plaza de Viana. Non se pode permitir que sea un aparcamiento. Para iso estarán os municipales, claro. Non pode botar un coche aí 2 meses, nin 3 meses, nin todo o día. Pero eu creo que vamos á plaza a aparcar, vamos á farmacia, ou vamos ao médico, ou vamos ao banco, ou vamos ao concello, ou vamos tal. Pero non hai de botar aí horas e horas co coche. Pero se ti che proíben entrar á plaza, o que eu digo, eu se veño do Castro a comprar o salgado, ou, bueno, ao supermercado, non vou dicir non, se veño a comprar e non pode entrar o coche na plaza, non vou a plaza. Porque eu non vou ir a comprar o longo, E como a mí, creo que o resto da xente. E a xente dos pueblos, creo que tamén. É dicir, eu non digo que este a plaza todo o día aí para meter os coches, pero, o sea, a 6:30 xa non te deixan aparcar, das 6:30 ás 8:30 non vas a ir a ninguna tienda da plaza. Irás aos bares, a sentarte nas terrazas, que terán as terrazas, pero hai máis negocio. E xa non son só da plaza, é dicir, os negocios que hai ao redor da plaza, tu deixas o coche na plaza para subir arriba a un sitio ou outro e outro. Se o Concello dá unha alternativa de pôr un aparcamiento noutro sitio, sí. Pero se che dice non podes aparcar na travesía, non podes aparcar en ningún sitio, que aparco no colegio, vou comprar ali a ribanza e vai por bolsas ao longo. Ou traigo o carretillo de casa, ou o tractor, non sei. Bueno, quería que quedase dito que o Partido Socialista vai a apoialo porque o demanda a xente, e o demandan os comerciantes, e o demandan e a xente estaba enfadada porque senón non chegaría a ese punto. E a prueba de que só se podía aparcar hasta 6:30 xa tuvemos 2 anos ou 3. Se non funcionou, pois habrá que probar outra cousa. Se non funciona, pois volvemos a rectificar e volvemos a cambiar. Pois iso está, digo eu. Ademais, perdona, é unha moción que presentaste e aprovámola a maioría, que non se cumpriu co anterior goberno. Claro, e agora se aproba, pois teremos que apoiar. Intentaremos cumplila. Pero claro, mañá salirei no Facebook, pinza PP PSOE. Para isto é pinza PP PSOE. Pero por 50 euros non é pinza PP PSOE. Eu son do PSOE. E se dei do PSOE hasta la muerte. E son de izquierda. E vou a protestar ao PP cando faga as cousas mal, pero se vai ben non podo protestar, porque o que quero ben de Diana. Non quero ben nin do PSOE nin de nadie. Eu son do PSOE, represento o PSOE, pero que represento aos veciños de Viana, os veciños. E cando eu se fai unha cousa ben por Viana, me dá igual que na faga, vou a defender. Procedemos a votación entonces. Vale. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada entonces o cambio da legislación de aparcamiento. Sétimo, dar conta da adhesión á Rede Galega de Atención Temperá mediante o convenio asinado entre os concellos de Viana do Bolo, Vilariño Conso, Manzanela, Mezquita, Ríos e Audiña. Foi un acordo que patrocinamos nós e planteamos nós, foronse adherindo o resto de concelleiros, o resto de concellos, aproximadamente ben subvencionada nun 90%. Os concellos só ten que abonar o 10%. Necesitaremos crear 3 puestos de traballo. Estamos falando dun psicólogo, un educador social e un logopeda, en principio. Entonces, é unha intervención dirixida á población infantil de 0 a 6 anos, ás súas familias e ao seu entorno. O objetivo sempre é dar resposta ante as posibles necesidades transitorias e permanentes que presentan os nenos e as nenas con trastornos de desenvolvemento e riesgo de padecelos. Con este convenio intentamos facilitar o desenvolvemento da súa autonomía e, por suposto, a súa inclusión social. Ramona, si queres aportar tú algo... Está ben. Vale. Está perfecto. É dar conta nada máis. Vale. A ver, octavo. Selección de Xue de Paz sustituto. Bueno, temos que decir que sacamos o publicado o suplente a ver quen quería ser suplente
do Juez de Paz quedou desierto. Entonces, o quedar desierto, non sei agora o que vamos a mandar, como tampouco chegamos a un acuerdo para presentar unha persona, pois vamos a mandar ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia esta declaración e a ver eles que nos dicen o que temos que facer. Vale? Tamén a dar conta. Vale? 9. Aceptación de cesión de terrenos para ampliación do acceso dende a estrada de Vilariño de Conso á Rúa do Sarito. Bueno, isto tamén temos que dar conta de que desde aquí eu quero agradecer personalmente a doña Ermitas Domínguez Barja pola cesión de 69 metros cuadrados e a don Luis Salgado Rodríguez e a súa familia pola cesión de 173 metros cuadrados para poder realizar a ampliación do acceso da Rúa do Sarito dende a estrada de Vilariño. Estes traballos retomaránse nos próximos días, xa que agora mismo non poden estar traballando aí porque é o único acceso que se ten para poder acceder á obra que se está facendo na Rúa San Amaro. En cuanto estas obras terminen, pues seguiremos facendo a obra que empezaron ustedes. Tamén é dar conta, nada máis. Bueno, levantas a sesión. Vale.